O Concello de Ribadeo organizou o sábado a primeira xornada de portas abertas do novo Centro de Atención a Persoas Maiores. O acto comezou con música e co descubrimento dunha placa conmemorativa por parte do presidente da Deputación, Darío Campos. O organismo cofinanciará co Concello o funcionamento da residencia. Ducias de persoas tiveron a oportunidade de comprobar en primeira persoa o estado das instalacións, que abrirán oficialmente en canto a Xunta dea o permiso de inicio de actividade. A residencia conta con 98 prazas e seguirá abrindo as súas portas en horario de mañá e tarde os vindeiros fines de semana.